Pois estamos aquí con María Jesús Mosteiro, con Chusa, que teño que dicir personalmente que é a persona que máis ilusión me fai que teña neste All-Star. Despois de que fai 2 anos na súa terra, en Carballedo, tivera unha grave lesión de rodilla, bueno, puido recuperarse e non volve a estar xogando, sino que volve a estar entre as máis destacadas da provincia, e é unha honra tela aquí con nós. Bueno, como foi o partido, Chusa? Pois o partido para min foi moi tranquilo, o meu equipo defendeu moi ben, moito choio non tuven, entonces xogan moi ben tanto un equipo como outro, son as mellores xogadoras da súa liga, de Lugo, entonces, pois, nada que decir, maravilla. Fai un par de anos víamos te xogando como xogadora de campo e hoxe de porteira, como foi esa reconversión futbolística? Pois a reconversión foi que non había porteira, Sementa, o entrenador díxome, Chusa, xa xogar alguna vez, pero bueno, así poucas veces, e díxome, tes que ser ti e tal, e dixo, bueno, pois serei eu, sen problema. Unha muller que é polivalente, que se adapta a calquer posición do campo, o Carballedo, o seu club, este ano pelexou incluso por ascender. Como foi esa temporada? Pois foi unha temporada moi bonita, a verdad, tiñamos aí tamén, hai que decir que tiñamos a Jenny, que é unha das mellores da categoría adiante, e, bueno, o equipo todo é unha maravilla, levámonos genial, e aí estuvemos, pelexando hasta o final. E hai Chusa para rato no mundo do fútbol, no noso fútbol? En principio conto que sí, a ver, se non hai máis lesións, se non hai máis problemas, supoño que sí. Pois ogalla que así sexa.